Desde hai moito tempo a xente traballa no mar. Antes traballaban de outra maneira. Ahora hai barcos con motores e antes iban a vela e a remo. A nosa ría, a ría de Arousa, foi a primeira no mundo en ter bateas. É un traballo moi duro, pero antes era máis. Agora os bateeiros usan máquinas e antes o facían coas mans e as tiñan cortadas. Antes utilizábanse para pescar sardiñas, unhas embarcacións chamadas trañas. Agora na nosa ría organízase campeonatos con estes barcos. Antigamente había grandes barcos de comercio, porque non había trens nin avións. Transportábanse sedas e especias que viñan de Asia. Tardaban máis de un ano para facer a travesía. Antes a xente de aquí embarcaba en Vigo para chegar a América. Pero agora todo é diferente. E hoxe en día van en avión e tardan moito menos. Tardan 5 horas. Antes, a veces os barcos encallaban nas praias e a veces as mercancías caían e a xente collíanas. En Galicia había piratas que se desenterraban tesouros e nos baúis había ouro e riquezas. E menos mal que hoxe en día os piratas están noutros mares. Na illa de Arousa antes non había a ponte e a xente tiña que ir en barco para pasar dun lado a outro. Agora hai unha ponte para pasar en coche.